gandeiría non pode ser allea a esta I+D+I e ten que ir incorporando esta innovación a todos os procesos productivos e todos os seus procesos de control do medio ambiente. Desde a Dirección Xeral de Gandaría, Agricultura e Industrias Agroalimentarias contemplamos 3 líneas de axudas que son unhas líneas fundamentais para o desenvolvemento das explotacións agrarias da comunidade autónoma. Son unhas líneas de axuda que xa teñen unha evolución histórica moi importante dende hai anos e que continuarán para o próximo período operativo do Plan Estratégico da PAC. En primeiro lugar, tenemos a creación de explotacións, novas explotacións ao mundo rural, que viene sendo a de incorporación, a conocida como incorporación de mozos. Asociado a este, en algúns casos, está o investimento nas explotacións agrarias. Estos investimentos son para incrementar ou para mellorar a viabilidade das explotacións agrarias. Polo tanto, se non eres un mozo que se incorpora, tes que ser unha persona que teñas unha explotación agraria que polo menos teña un ano de antigüedade. E por último tenemos a línea de pequenas explotacións que é complementaria dados investimentos dos plans de mellora, porque son para aquelas explotaciones que non alcanzan o mínimo que se lle exixe ás explotaciones máis dimensionadas, e de aí para baixo é para aquelas explotaciones pequenas, de pequena dimensión, que queran mantener a súa actividade ou que queran mellorarla en determinados aspectos e que podan ser tamén complementaria con outra actividade laboral fora do medio rural. Para nós, innovación é volver ao pasado pero aplicando a tecnoloxía de agora. É dicir, nun primeiro momento, a innovación foi, grazas en colaboración co Centro de Investigacións Agrarias de Mabegondo, a recuperación da semente de trigo autóctono do Cabeiro, neste caso, que non é o que estamos a traballar. Este proceso de innovación pois xa é un proxecto de éxito, como que dou lugar un poquinho que é o tema da IXP Pan Galego, a certificación e esa posibilidade de ter esa cuantía de trigo cultivado. Por outra banda, outro dos proxectos de innovación que estamos a levar e animamos tamén a agricultores e a xente do sector primario a involucrarse é na recuperación de autóctono, pero neste caso de millo autóctono. Estamos nunha fase, digamos, non é unha fase 3, senón que é unha fase 2 ainda de promoción dese cultivo, e para iso pois temos a recuperación de millo corco con a variedade negra, unha variedade de color amarelo e unha variedade de color branco. Despois, por último, pois tamén estamos intentando animar e fomentar e divulgar dentro de Galicia pois o cultivo e recuperación de outras variedades, de outros cereais de menor índice glucémico, como pode ser o centeo ou a espelta. As axudas vinculadas a fondos FEADER, que tamén foron digamos, un pulo importante tanto de cofinanciamento do risco asumido que ten sempre a innovación, como para despois tamén chegar a unha realidade concreta e sempre, dicir, recuperamos variedades autóctonas, pero para chegar a grandes producións, eso é o que buscamos, é dicir, facer rentable digamos, os cultivos que se facían hai anos.